Monte Fusías, Es non? Ramón Valenzuela tamén. Sí, da Casa da Viña. Tamén Ramón Valenzuela é primo e aquí do Ramón. Era moitos semanas. Yo creo que un día yo las letras a ronda. Cada Viña.
Moitas grazas a Kyoko Ohashi, que acaba de interpretar Adagio e Presto de solo da sonata número 1 para violín en sol menor de Johann Sebastian Bach, un dos autores preferidos de Luisa Villalta, que en hoxe está dedicada esta sesión extraordinaria. Iniciamos, pois, a sesión plenaria. Excelentísimo señor presidente da Xunta de Galicia, que un ano máis nos acompaña, prezados compañeiros e compañeiras da Real Academia Galega, autoridades e familiares e amizades de Luisa Villalta, que tamén están connosco, amigos e amigas e veciños e veciñas da Coruña e de Galicia toda. Ábrese a sesión plenaria extraordinaria e pública da Real Academia Galega con motivo da celebración do Día das Letras Galegas, dedicado, como dixen, a Luisa Villalta. Esta sesión estáse a transmitir en directo a través de academia.gal e interpretada en linguaxe de signos por María Xesús Monterde e Victoria Maspolet, da Organización de Xordos de Galicia, XOGA. Pídolle a nosa secretaria e académica, Margarita Ledo, que dé a lectura a certificación do acordo no que se determinou que o Día das Letras Galegas do ano 2024 estaría dedicado a Luisa Villalta. Margarita Ledo. Eu, Margarita Ledo Andión, secretaria da Real Academia Galega, certifico que en sesión ordinaria celebrada polo Pleno desta Corporación o día 29 de xuño de 2023 se adoptou o acordo de dedicar o Día das Letras Galegas do ano 2024 a Luisa Villalta. E para que así conste, expido a presente certificación na cidade da Coruña o 17 de maio de 2024, co visto e prace do presidente da Real Academia Galega, Víctor Fernández Freixanes. Moitas grazas, señora secretaria. O desenvolvemento do acto ben o coñecen. Van falar tres académicos, dúas académicas e un académico, e en primeiro lugar ten a palabra a académica numeraria Ana Romaní, que dará lectura a unha alocución que titulou Co corazón aínda en vilo, Luisa Villalta, as escadas dun mundo posible. Moitas grazas, moi bo día. Vou proceder á lectura dunha versión reducida deste texto que titulei así Co corazón inda en vilo, Luisa Villalta, as escadas dun mundo posible. A corda rompe, fire na entraña mesma, repenica na arteria. Escribe da súa man en prego grande iluminado por un violín. Escintila en trazos fugaces a luz. A letra de Antón Avilés de Taramancos estremece nas portas da morte. 26/9/91. A data figura ao pé do poema manuscrito que dedica a Luisa Villalta. En Pádova, Giuseppe Tartini aínda toca o violino. A luz grisalla, con paso de zarabanda, recolle o eco de dúas cordas que soan simultaneamente. Mais alá, enchendo todo, unha terceira corda faise ouvir sen ter sido pulsada. Escribe Luisa Villalta. A terceira corda, esa que non foi pulsada, resoa nas xanelas abertas no papagaio. Dos ferros prenden frouxas as cordas de tender a roupa. Vibran sen tensión e sen arco, na emoción e na necesidade. Outras colgan soltas no ar. As contras caídas, a pintura agretada, amolece o tecido da casa. Nesa imaxe fotográfica grava Luisa Villalta un magnífico canto de resistencia e de amizade. Mais antes de nos achegar á cidade alta, xoguemos facendo figuras de cordas, non no sentido da proposta tan estimulante como suxestiva da pensadora Donna Haraway, senón apenas como pretexto para un achegamento persoal a algúns dos perfís que as cordas tendidas por Luisa Villalta xeran na lectura. Buscamos a forma como ela buscou. Andamos polas cordas como ela andou. Propómonos debuxar un hexágono cos textos de Luisa Villalta, autora de sólida e ampla bagaxe intelectual, da música ás matemáticas, do xogo o símbolo. Será esta a nosa xeométrica homenaxe a unha escritora que inflexiona neste 17 de maio na complexidade e amplitude dunha obra que non daremos abarcado.
e que demanda ampliar o círculo, abrir as fiestras. Que nada clausure se non abra esta celebración. O xogo que propomos lévanos á procura dun papaventos papagaio, como aquel que quizáis está na orixe do topónimo do barrio coruñés. Deixámonos levar para iso pola vibración, o movemento que libera a vida no seu despregarse dende a paixón reflexiva, ese clamor que nutre o profundo e exixente edificio literario dunha autora que se transforma e nos transforma. Lado 1. A amizade ten flor. A amizade ten flor que rebenta nas paredes. Sobrevive da podremia mutua e só precisa das fiestras abertas onde nace e se deita o sol de dentro. Como chega Luisa Villalta aquí? Álzase este poema e todo o seu último libro nun rotundo exercicio de liberdade, pulo dun movimento interno que se ven producindo dende que pecharamos Música Reservada, ou quizáis estaba xa nel. A relectura do primeiro libro de poemas de Música Reservada amplifica a exixencia extrema na que se ergue, a puída dicción que o pronuncia, a precisa execución que o avala. Desnudarme, desatarme cada paso en que cai cada eu que vai comigo para ser alguén en outro e outro en outro. Este prazer en outros é un dos suxestivos fíos que move unha voz que non se conforma na modulación dun suxeito monolítico, senón na súa fértil pluralidade. Proxéctase con outras formulacións no territorio literario dunha escrita que busca coñecer, atender, comprender. Lado 2. Un certo estado de conciencia. A melodía que soa no violino xorde dun acto continuo da vontade. Desta mesma vontade nace a palabra, escribe Luisa Villalta. Esa vontade moviliza unha poética única da razón e o pensamento, tamén da acción con eses instrumentos que se modula afastada de itinerarios prefixados no afán por construir un camiño propio. E salto a reventar da rúa mesma, escribe. O camiño ao coñecemento que abría Música Reservada toma en ruído a resonancia dun tambor que esperta. Esculca nas disonancias a arquitectura de fondo do poema, rexistra o tránsito que se opera na poética da escritora. Un movimento que succiona todo o meu ser proxectando o cara a fora. Escribe, e fora zoa o vento, o mar aperta a rebelión dos humildes. En concreto, pronúnciase no verso amplo dunha voz que escoita, expándese a exploración da pluralidade de suxeitos nos que flexiona o eu, emulsionan os espazos invisíveis, os recónditos espazos da existencia. O salto é agora un camiñar pola cidade. De fondo escoitamos o son dun ruído, dun río soterrado. Así vou eu formando parte, afirma. Lado 3. Puxenme a escoitar. Quero transcrever o que briva en min, o que escoito, o que é. Escribe na poética da concreción que dá testemunha do movimento. O chan e a escoita son símbolo e intención. O verso busca unha nova cadencia. Un día saíndo o meu violino e enxordecín a escala da corda por lle facer nós de palabras que me permitisen baixar os camiños, afirma. Esa pulsión dota o poema e a escrita dunha radical posición. Ser noutro. Ser doutra. Aí álzase papagaio. Non se trata de dar voz. Trátase de deshabitar un suxeito, habitar outros. Emerxe neste libro a radical enunciación dun suxeito poético que nunca tivo voz e agora fala. Érguese o texto na clara conciencia da dimensión da violencia estrutural que o precipita, a do patriarcado, a do capital. Hai na mirada de Villalta unha lúcida indagación que remite a raíz do sistema e os seus signos interiorizados. E eu non podo xa ser diferente de quen é mirada cando entre perna do obreiro me confonde, escribe, e máis adiante. Pero ser diferente fai acaso diferencia? É a poesía ao chan da poética da concreción que anuncia unha posición desconforme das normas desta idade media burguesa que me separa do coñecemento e intenta dirixirme a trapela do bon gosto, escribe. A valentía da enunciación da poeta adquire unha inaudita reverberación.
De música reservada en concreto, hai unha poética en movimento que comprende. E para iso non dubida en mobilizar marcos, rastrear diccións, tensar o texto no alento emancipado que pula no seu interior e que temos nos poemas do último título a súa expresión máis audaz. Compartir as cordas, de tender a roupa, vibrantes de emoción e de necesidade por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado. Temos polo de agora 3 lados. De mirarmos con perspectiva, acaso poderíamos enxergar unha figura poligonal, mas aínda non. Lado 4. Acaso non sabe que somos libres? Nas certezas de Ofelia, a protagonista revólvese, rompe o marco, creba o guión. Luisa Villalta inscríbea nunha xenealoxía, dota de historia. Unha nai, unha avoa, a memoria das mulleres que a preceden. Esta Ofelia, amando, non se perde no amor, tampouco canta, non sucumbe nas augas dun río. Afiánzase no logos e con el reescribe a historia, non só a súa. Como dialoga a personaxe de Villalta coas reescrituras das figuras femininas que na segunda metade do século pasado procuraron a subversión dos mitos contra historias fronte a un imaginario androcéntrico. Lado 5. Mulleres sí, pero... O feminismo dos 80 reclama a voz propia, reconstrúe xenealoxías silenciadas, analiza o patriarcado, o sistema sexo-xénero. En 1983, no editorial da Festa da Palabra Silenciada, lemos: o don da palabra foi utilizado como arma diferencial e a voz das mulleres foi negada e silenciada ao longo dunha historia masculina. A voz das mulleres foi un dos debates da época. A reivindicación da autonomía na escritura e a constatación da desigualdade no sistema cultural marcaban a incomodidade coa que se percibía a cuestión. As autoras víanse obrigadas a tomar postura, a pensar o lugar da escritura, a definir posicións. Reclamaban igualdade, mais temían o risco dunha nova subalternidade baixo a etiqueta de literatura de mulleres. É nese contexto onde compre situar o artigo Mulleres sí, pero... que Luisa Villalta publica en 1994. Mostra nel certo cansanzo arredor do asunto. Nunha irónica reflexión presenta unha dicotomía entre asimilación ou inmolación que resolve no bo do parrulo feo en un espazo por explorar. Poderíamos acaso interpretar a súa propia literatura como resposta, de ser así, en a obra de creación onde máis nítida se proxecta a posición da escritora. Lado 6. A difícil homologación. 9 anos despois retoma o tema no breve ensaio Por que os homes non nos len? A razón é o marco e o instrumento. Sen racionalismo non habería feminismo, afirma. Cunha posición antiesencialista esculca nas orixes, na división do traballo, no papel da Igrexa, analiza a obxetualización das mulleres, detense na inadaptación xenérica, apunta no feminismo un proxecto de acción desexável tamén para os homes e advirte sobre o que cualifica de encerronas do feminismo. Elabora un discurso crítico no que insta as mulleres a ampliar o seu rexistro persoal involucrándose en terreos inhabituais. Ela materialízao na súa práctica literaria. Villalta desenvolve un ambicioso proxecto literario sen se someter ao cerco, os lindes. Ata aquí 6 lados. De unilos, nunha acción imaginaria, teríamos un dos polígonos que perfilan o infinito soño do saber na Biblioteca de Babel. Luisa Villalta articulou ruído arredor do número 7. 7 han ser os banzos, 7 os graos da escala, 7 tamén as partes deste libro, porque xa é hora de volver venerar os símbolos que alicerzan a nosa razón, sabendo rirse deles co debido respeto, escribe. Pois iso, co debido respeto. Completemos a estrutura porque é sempre significativa na escritora. Tiñamos un poema e 2 autopoéticas xuntos en disposición xeométrica son 3 lados. Tiñamos unha personaxe e 2 textos ensaísticos breves. Con todos, debuxamos unha figura de 6 lados. E do hexágono, perpendicular ao aire, unha cola axitándose. Cola, coda, quen terma de quen. As columnas que Luisa Villalta escribe nas páxinas da nosa terra propician un novo discurso na escritora.
Enfía nelas humor, ironía e unha clara intención de intervención para estimular unha reflexión crítica. Mantén unha posición pública e exposta, comprométese, toma partido, crea opinión e apenas se comprace. A pulsión que a anima devólvenos a necesidade do entusiasmo, da implicación consciente na acción e no pensar colectivo. Comparte estímulos e paixóns intelectuais, afina posicións ideolóxicas, alerta de procesos. A erudición, o rigor, a xenerosidade da análise, a audacia expositiva debullan a realidade nun exercicio de liberdade crítica que se estende iluminando o presente. Se toda a nosa historia fose así, un construir, máis que un acumular, fragmentar e derrubar. Se cada unha das nosas actuacións fosen un continuo cimentar, máis que un utilizar e desgastar. Escribe no artigo Quen terma de quen. Evoca nela a alta figura de Antón Avilés de Taramancos, lectora sutil, ergue memoria constante do poeta amigo en homenaxes, artigos e poemas. Antón e Luísa, ambos prendidos da luz no escuro, ambos asomados ao tempo en estandarte, convicción e desexo preciso do poema, da memoria, da comunal revolta da esperanza. Era unha luz grisalla a que deitaba a tarde no poema que Avilés dedica á escritora. Como grisalla era a luz en Pádova, onde unha terceira corda faise ouvir sen ter sido pulsada. O terceiro sonido, escribe Luisa Villalta, sobreven nos breves pero intensos momentos de armonía. Ese é o son que baten as xanelas abertas no papagaio. Dos ferros prenden frouxas as cordas de tender a roupa. Como é a armonía no medio do estrondo, no medio do espolio? Abaixo, na rúa, entre os cascallos e a tensa vibración do trade, emerxe unha figura hexagonal prendida do soño do saber. Liberada na súa propia transformación, álzase na forma da razón que aviva un decidido exercicio de liberdade. Érguese o papaventos, papagaio, luminoso oriol na vontade íntima de voar. Prendida na cola que axita o aire a afirmación primordial, esa son eu, rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posível. Nos días despois do Día das Letras, dedicado a Antón Avilés de Taramancos, Luisa Villalta escribe: a presente estamina primaveral contra un poder abusón non dá para unha revolución, pero aí está tamén para que serven os libros, para levar as contas pendentes, para poñer o ar ás feridas. Temos no conxunto da obra de Avilés a épica escura dunha vitoria difícil, unha historia colectiva na que ficou encerrada a súa historia persoal, co corazón aínda en vilo, en espera sempre dun capítulo decisivo. Así tamén na de Luisa Villalta. Grazas. Grazas, Ana Romaní. E de seguido, a académica numeraria Margarita Ledo Andión ten a palabra e dará lectura a un texto que titulou Luisa Villalta, Pensar Galiza, Soñar Galiza, Andar. Creadora en tránsito constante por ámbitos, linguaxes, materiais, trapeira que lle dá novo significado ao que a cidade desbota, vagabunda que tantea moradas efémeras como a elas, as que abren os ollos en extraños cuartos. Performer en pasaxe para as máis, cando toca o violino, en que recita a prol de Palestina, nas conferencias sobre Joyce ou nas intervencións incidentais na rúa contra os efectos do Prestige. Achegámonos a Luisa Villalta dende unhos versos de Mulier Mensura que Eva Veiga
nos propón, para Prefiro condenarme, un novo film de non ficción do que é co-guionista. Obrigadas, María Gómez, Susana Villalta, por cedernos esta alfalla. Ando cos pés con que me andas, e eu te sigo por saber que levas no fardo do corazón. Aprendín de ti o que me atinxe, enganándote me enganas, e eu consinto por comprender que levas no fardo do corazón. Onde van os teus dous pés que me prolongan cando aceito andar contigo por min mesma. Pregunto outra vez a cada un que pasa se de verdade son unha muller. O que é iso? Se me enganaron sempre ou teño algún camiño. O camiño fíxoseme estranxeiro. Estou perdida nen meu porque é teu, nen na imaxen porque non sei que levas no fardo do corazón. Pero se non me ves, es ti quen erra. Un poema, unha doa que rola até ese instante preciso en que lle bota un pulso a eterna dúbida e se desvela a quimera. Pero se non me ves, es ti quen erra. Velaí o proceso, o movimento perpetuo, visible e invisível, que lle dá corpo aos textos, sexan literarios, de ensaio, incidentais, de traballo ou para a prensa, dunha das figuras máis complexas, atraentes e representativas do fin do século XX en Galiza, que é a persoeira elexida pola RAC para as Letras Galegas 2024. O fío que na historia ficou tronzado anóase na escrita, na construción dunha nova señaloxía dende a relación música e poesía, coa que Villalta anda a literatura galega e que debala en textos como O nacionalismo musical, de Manuel Antonio, onde aprendemos a sobordar a métrica entrañando a intencionalidade sonora a través da periodicidade rítmica, a escolla de vocabulario en razón da súa entidade fónica. E ateluir o inacabado como síntoma do que está por vir, da desesperanza esperanzada, un mecanismo que adoito a escritora repite nos documentos que consultamos para coñecer a intimidade da historia e o papel, o auspicio e a organización do Auditorio de Galicia que desenvolveu no Foro da Cultura Galega, experiencia que sobrevoa esta fala a par de andar, da fisicidade dunha palabra que adoito aparece entre os seus primeiros materiais. Andar o camiño lento, trotar, disfrutando o ritmo do pasar continuo, nadar entre vítrias nubes, remar, ver medrar a erva, gota a gota o río, ola a ola o mar, pé tras pé o viño, folla a folla a brisa, rítmico, segredo, andar, rítmica, condena, pasar. Andar a cidade pola que nos leva da man unha singular flanez, facendo corpo con autoras como Lauren Elkin, pianista, traductora, cantante como a Luisa, que feminiza e usa o termo flanez. Pola primeira vez, na súa obra de 2016, Women Walk the City, e nos explica que a paseanta, calquera paseanta, aínda loita por ser vista. Unha paseanta, citamos desde Gabriela Fot, que existe cada vez que nos desviamos das rutas que foran trazadas para nós e nos aventuramos en procura dos nosos propios territorios. Por veces, ao seguir os pasos de Luisa, ouvimos ecos do Benjamin do libro das pasaxes e dos seus apuntamentos sobre Baudelaire, quen en Les Fleurs du Mal nos revela que a cidade é material poético, como para Luisa Villalta, e a resonancia música-poesía é o diferendo que procuran na escrita. No Arrabalde, onde colgan de casiñas discretas as persianas, abrigo de luxurias secretas, cando o sol implacable desata o seu castigo na cidade e nos campos, sobre as tellas e o trigo, até aquí o flaner baudelariano. A traducción debemos ya a Gonzalo Navaza. Flaner que demorou case século e medio en mudar de xénero e facelo no da paseanta Villalta. Mentres as oficinas clausuran os horarios, abren as ruínas o comercio da carne. Todo a mesma noite co seu día, e aínda a vida lle nacen ervas deserdadas. Andar o espacio habitado en pos de vestixios é como acto de amor, esculcar nos seus puños fechados a trama de xeracións, o pálpito do anxo, a sedución, a estima de sí en nós. A Moncel de Cig. Só porque o desexo poderíamos ler no misterio dese modo de trenzar o persoal no político, de nos convidar canda ela a desafiar o que apenas podemos soñar, tal esa lenda no tapiz número 6 da Dama e o Alicorno en Cluny.
Flanés con vocación animal que expande a cidade a cada un dos sentidos. O cheiro a bairro popular, o ouvido que recolle o ruído do mar detido contra os cons do corazón, o gosto, lambendo a lingua, o tacto, pasar os dedos polas marcas cruéis de exclusión ou esculcar a través de persoas e de acontecementos o que nos configura como galegas e galegos de nación. Un obxecto deixa rodar o seu peso entre o tumulto. Eu mesma bebín mirarme a min, que me miraba no asombroso espello que é o ollo desta terra. Canda ese sexto sentido, que tal vez estea na resposta que abrolla no seu relato a pluma de Álvaro Cunqueiro por boca do escritor. Quen son eu? A miña soedade que escreve. En momentos estelares da humanidade, de Luisa é un momento estelar para nós. Stefan Zweig elabora 14 miniaturas entre as cais a disputa do Polo Sur, Capitán Scott, 90 graus de latitude, 16 de xaneiro de 1912. Incorporámonos naquela expedición cara a Antártida pensada para ser a primeira na historia. Moi perto de acadar o seu obxectivo, Bowers, un dos compañeiros da presada de científicos exploradores do abismo, ponse inquieto. Crava os ollos nun punto pequeno e escuro no medio do inmenso campo de neve, relata Zweig. O noruegués Amundsen adiantágaselles. Porén, no noso imaginario non nos interesa quen chegou primeiro, e si quen nos entregou un legado no que non só se constatan os feitos, mais un modelo de construción de coñecemento que se organiza alrededor da colaboración, o instrumental de rexistro, canda a consciencia de que todo o aprendido debe regresar á sociedade, a nós. Esta é tamén a posición ética e a actitude vital de Luisa, a Capitán Scott do Foro da Cultura Galega, única muller nunha comisión técnica de 7 persoas. Luisa, a redactora do marco teórico no que ir situando as pezas de cada unha das 6 áreas temáticas e das comisións, a que dirixe a área número 3, revisión histórica e análise crítica da cultura, a que move de cote dúas doas xemias entre os dedos, mobilizar vontade cívica e aquelar a relación entre cultura pública e medios de comunicación. Porque, ben caras amigas, prezados amigos, Luisa é quen terma dos fíos e de toda a organización submersa en 2 anos de duración dunha experiencia que acompaña con notas manuscritas ou mecanografadas e na libreta onde vai deixando as súas sensacións. En Z, a Ruedelas, o 23 de xullo de 1999, pasado un mes escaso do inicio dos traballos. Comeza este caderno de reflexión sobre a cultura con ilusión, aínda que non moi esperanzada. Para, máis adiante, descontraer as xemas e escribir. Tanta é a ilusión que se sobrepón ao escepticismo desesperanzado que mencionei ao principio. É que a desestructuración cultural xa case se fixo conxénita e característica de tantos e tantos séculos de dependencia e asimilación. Ao longo desta andaina comunal, por veces ocorren inflexións, outras produzos unha creba. Asiña, a Comendo 2000, chega a escribir a palabra desercións, mais sempre mantén o silencio necesario e coida imprescindível procurar a latencia de imaxe positiva que contribúa a integrar e intercomunicar os diferentes axentes culturais nun proxecto común, fornecer unha plataforma aberta e democrática para analizar, revisar e planificar a cultura e a criazón en Galiza. Pensar Galiza, soñar Galiza. Son 3 notacións que lle serviron de guieiro para o documento teórico do foro, onde activa frases breves, explícitas, contundentes, que falan da artista como productora, esa figura que distingue o constructivismo ruso das outras vanguardas, da que observa un horizonte en mutación, da que toma posición e, a pesar de constatar un alto grau de aculturización, de acusar certa ausencia de compromiso intelectual, nun oxímoro, a desesperanza esperanzada resume o estado da cuestión. Somos poucas, mas estamos destinadas a soster esa outra parte da realidade que se contrapón a máis manifesta e nesa postura non somos débiles, conclúe. A modo de recado nun respondedor, na devandita nota a man localízanse 2 ideas chave de Luisa Villalta. O sentido de comunidade electiva, esa que o filósofo Maurice Blanchot sitúa na decisión de reunirse un grupo en torno a determinada opción sen a que a tal comunidade non existiría, e a posibilidade de construir espazos de emancipación que, dende Rancière, intercalan un tempo propio, os seus principios de narración no tempo dominante, creando relacións ambivalentes e producindo tensión no círculo de xiz que define o visível e o que permanece velado.
Espazos de emancipación que resoan nos desafíos creativos, políticos e culturais aos que Luísa se vencella e dende os que actúa. Poderíamos exemplificalos na tensión que incorpora o feminismo na sociedade patriarcal ou nunha situación diglóxica a lingua galega versus o español. Desafíos que emerxen dese debezo por saber que devala na obra unha e múltiple da autora que escribe na procura dun modo de comprender o mundo e comprenderme eu mesma a comprender o mundo. Celebrar e comprender hoxe Luísa Villalta esa singularidade que sopo engarzar corpo, cultura, compromiso, as tres entradas que se entrecruzaron para esta locución é a razón das letras galegas. O modo que leximos polinízao un dos seus pensadores de estima, Teodoro Adorno, a prol do ensaio como forma aberta que ousa presentar un material contingente e fragmentario para renunciar a concluir e, porén, facer xurdir a luz nun trazo parcial. A parte é o todo, un verso é o poema. Por entre os esquemas de traballo, ordes do día, xente a convocar, atopamos con palabras riscadas e varias versións encontro coa visión. A luz traza a viaxe e entra na agra con paso de pincel. Branca, vese branca. Luz no espello da agra da soleira. O foro, o espazo proxecto onde Luísa insiste en soñar cada noite Galiza, avalía no artigo A cultura galega ante a dobre globalización, Revista de Política e Pensamento en Clave, inverno de 2001, e mira nel unha fenda que se abre para facer xurdir a luz. Talvez arestora sexa exigua a memoria daquela iniciativa, pois que un dos trazos, cando unha comunidade se disolve, é que dá a impresión de non ter existido, porque remata dun modo tan aleatorio como a comezou. Porén, naquela experiencia percibimos Luísa en relación dialéctica a ese dentro-fora, a ese formar parte, que nos la explica e que se ven adoito se comenta ao tratar da súa obra literaria a partir dos 90, poucas veces se vencella coa súa expresa posición política, na militancia no BNG, na pertenza á directiva da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega ou en debates que imos referenciar apenas en dúas intervencións. Variaciones sobre el mismo tema, el compromiso para a Universitat d'Estiu da Rovira i Virgili, 1996, onde, dende o ámbito da creación, cabila sobre a diferenza entre o engagement sartriano e o sentido de cesión que implica tu compromise, que para ela, está nestes dous linguas, francés e inglés, no seu texto, que para ela non é outra cosa que pospor as preocupacións estéticas que individualizan e, citamos, saber que se ben queremos ser libres ao crear, tamén desexamos ser aceptados e aceptadas como usufructuarias dunha lingua que atravesa penalidades nun país metade visível, metade amputado ou niso confiamos en proceso de regeneración. A segunda referencia devén dun escrito para un parladoiro, 1995, a volta da obra de Joyce O retrato do artista Cando Novo, que tamén ten versión escrita so o título precisamente de O compromiso. Luísa debulla a que chama a relación amor-odio entre arte e realidade e olla cara a nós, citámola, que nos afanamos en inventar día a día un país, aínda que sexa únicamente para poder baixar da nube da arte e da estética e pisar terra firme, algo no que crer ou no que aplicar esta nosa fe profana. E imos cara ao remate desta paseata por un corpo mundo de Luísa Villalta que distinguimos como corpo reflexivo, como corpo que mira e é mirado, un corpo que é tocado e que se toca, corpo que non existe sen esa outra edade que culmina no encontro e na adherencia a un corpo couso co que sentes, amas, loitas, ves, resistes. Abrir a boca en ti, onde as estrelas configuran a constelación dos nosos nomes, abrandar a vontade que nos puxe implacabelmente para os extremos opostos con esa forza de non sermos nen eu ti, nen ti eu. Cortar a cita para inaugurar o tempo no que nos miramos, o ollo no ollo multiplicado, como o río aquel, o suor, o beixo continuado, balizado por latexos que se escapan e palabras atadas que nos fican dentro para fabricar o xesto de buscarnos por debaixo das sombras e os vestidos, abrir a boca, a escuridade, para encontrar o día. Consciencia do corpo que mira e que sente dentro do que mira, que anda o corpo amado e os corpos da pobreza, corpo que anda e ama a Coruña onde en algures podemos recuperar a inscripción do que se desprezou, a pegada dos usos que a xente foi facendo dela e que aínda o tempo non borrou. Este corpo, o mesmo corpo que olla Galiza como palincesto, é o que en 1998 publica anteproxecto dun manifesto político literario.
Citamos, na heterodoxia, na interpretación dun mundo de xeito diferente, na pluralidade, na variedade a todos os níveis da existencia sobre a Terra, no acomodo ás circunstancias particulares, reside a única perspectiva de supervivencia natural e humana. Por esa mesma razón, só pode ser heterodoxo o libro da Galiza, o que continuamos a escrever dende o mesmo momento no que Prisciliano regresou de Tréveris. Corpo que fai corpo cos versos do poema As Voces do meu querido amigo, escritor e xornalista portugués xa falecido, Manuel Antonio Pina. Tantas voces fora de nós, e se somos nós quen está lá fora, e bate á porta, e se nos fomos embora, e se ficamos sós, ao que ela, o 17 e 18 de xaneiro de 2004, resposta con verbas nas que a Real Academia espella en 2024 a Señora das Letras. Escoito a voz que me silencia, comezo a expresar o necesario. En transferencias como esta, coa escrita de persoas, épocas, modos, culturas e materia diversa, o proxecto que a autora ganduxaba nun calendario da Xiro e Albín e que co título As palabras ingrávidas editou con meirande cuidado Armando Requeixo no Centro Ramón Piñeiro, fique para todas nós a pulsión poética dun faro que aquece e ilumina en presente e por 1000 primaveras a nación, a cultura e a lingua galega. Beizón. Moitas gracias, académica Margarita Ledo. Ten agora a palabra o académico de número Eulosio Rodríguez Ruibal, que nos llevará pola dramaturxia de Luisa Villalta. O teatro de Luisa Villalta. As obras dramáticas da escritora Luisa Villalta, máis coñecida polas súas facetas poética e musical, presentan todas elas unha gran riqueza temática e estrutural. Velaías publicadas de que agora dis que hai unha peza inédita. Concerto para un home só, o representante, o paseo das esfinxes, os 12 anos da guerra e as certezas de Ofelia. Na primeira das obras, Concerto para un home só, un dos motivos espaciais máis relevantes xunto coas cadeiras dun público inexistente tal vez sexa a presenza dun espello. Duplica a escenografía, o personaxe e mesmo o público ficticio sempre ausente. Tal vez sexa a presenza dun espello que duplica cando o personaxe, o home, un músico fracasado e farsante, se achega ao espello, estáse a sinalar de xeito patente o tema da identidade, tanto individual como colectiva. A peza, curta pero abondo sintética, ben podería considerarse un monólogo ou quizáis un soliloquio. Caso, perdón, que perdo a voz. Perdón. Dicía que a peza curta pero abondo sintética ben podería considerarse un monólogo ou quizás un soliloquio, caso de non ter en conta a breve intervención final do criado, que pecha a obra. Pero daquela xa desapareceu o azougue, xa non hai espello que reflicte o home,
quen asegura que non ten alma, que lla vendeu a Deus ou ao demo. Non sabe. Aí é cando de súpito xorde o mito do Fausto. Con notable abelencia, a autora consegue incorporalo para acentuar a soidade o sentido da vida. É por medio do xogo, na orientación que lle proporciona Johann Huizinga en Homo Ludens, o que nos conduce ás brincadeiras do amor. Da inexistencia, xa que nada hai agora no vidro nin no marco. Non hai nada, non posúe alma, ou todo se virou en nada, un nada relativo. De verdade tivo algunha vez alma? De verdade tivo amor nun tempo ou foi todo unha impostura? En realidade, non hai concerto porque as 4 cordas do violín están tronzadas. Estes e outros aspectos sobre a verdade da vida que nos ofrece o músico acaba cunha boa restra de cuestións metafísicas e existencialistas. Son expostas un pouco antes do remate, levadas a un punto que oscila entre o absurdo e o ridículo. O realismo do criado acaba en tan só un pequeno parágrafo coas falsidades e certezas da inútil existencia do protagonista. A soidade faise patenta no feito de que, como reza unha das frases das acoutacións, o músico baila coa súa propia sombra. Como era de agardar pola profesión musical da autora, a presenza da música clásica é moi abundante nesta peciña. As anotacións sinalan un momento concreto, os fragmentos que deben soar durante a escenificación. O representante sí que é toda ela un soliloquio, pola ausencia de interlocutores en escena. O personaxe, de quen non se di o nome, é actor e representante de comercio, á vez. A presenza do espello tamén é aquí sobresaliente. Como na anterior peza, duplica o espazo escénico e resalta a dualidade, o desdobramento, aínda que tamén certo narcisismo. Eu tamén minto, refire o personaxe fronte ao espello, despois de relatar a noticia de que morreu un actor en escena, vestido de amarelo, ao igual que Molière. O actor representante pecha o texto deste xeito. A comedia acabou. Agora é cando fico eu só. Di logo de rachar follas da axenda e dos mostrarios. Non se pode ser máis claro nin directo, e ademais cun toque metateatral. O paseo das esfinxes principia con 4 esfinxes personaxes misteriosas sobre respectivos pedestais. O tempo que xorde unha nena Lisis, que representa a rebeldía contra o destino imposto pola súa familia e máis a sociedade. Lisis emprende unha viaxe iniciática por un camiño que simboliza o paso do tempo a través das 4 etapas vitais do ser humano: infancia, mocedade, madurez e vellez. Unha serie de personaxes mitolóxicas aparecen aludidas ou nomeadas ao longo do texto e dan lugar á creación dunha tea de araña que fortalece diversas significacións propiciadas polos referidos mitos. Sísifo, Democles, Prometeo, Venus conforman unha rede mitolóxica que lle dan sentido e universaliza a idea de camiño que tanto se repite ao longo desta peza. Doutro xeito, non se entendería o que pretende dicir a rapariga Lisis cando
conta: vivín nunha casa preto do mar, onde acaban todos os camiños. O tema da inmortalidade non resulta alleo a todo o devandito. Os personaxes da obra, os 12 anos da guerra, Silvia e David, antigos amantes, reencóntranse tras a morte accidental e casual de ambos á vez, pero a pesar de que intentan retomar a bella complicidade que tiveron nos anos 12 da mocidade, cando compartían amor e loita contra un réximen dictatorial, xa non son os mesmos de antes. O paso do tempo é inaplacable. A obra comeza coas voces en off das personaxes que narran aspectos da súa vida actual e os instantes previos ao momento fatal. A autora radiografía os prexuicios da clase media coetánea e a modo de microcoros viventes e alternantes que acompaña a conversa dos personaxes centrais, que lembran con nostalgia a guerras en batallas entre nós e o mundo, entre ti e eu. As dualidades amor-morte, pobreza-riqueza, rebeldía-rutina, idealismo-conformismo, construen un entramado, unha isotopía, é dicir, un conxunto de categorías semánticas redundantes onde a palabra espello, identidade, duplicación, reflicte de forma considerable a confrontación entre a morte e a vida. Establece un movimento proxémico, cando o personaxe de Silvia lle di ao seu antigo amor, David: notas como o espazo se agranda entre nós? E, finalmente, as certezas de Ofelia comeza co preliminar a un xogo infantil de botar as sortes por medio de palabras que empecen polo F de felicidade. Entre Ofelia nena e unhas amigas. Isto semella indicar o interese polo ludismo metateatral e que irá cobrando sentido ao longo do texto, cando se van descubrindo os negocios escuros do pai de Ofelia, o que provocará o suicidio do seu irmán Laertes. Como xa se deducirá doadamente, a obra consiste nunha homenaxe explícita a William Shakespeare, concretamente a Hamlet, adaptada aos tempos actuais, de maneira que as personaxes principais recollen tanto os nomes orixinais da traxedia shakespeariana como os seus caracteres psicolóxicos. A presenza da mitoloxía xunto a unha linguaxe eminentemente poética propicia unha maior expresividade, dado que o mito, ademais de simbolizar, universaliza, potencia o lirismo e outorga maior valor literario e dramático aos textos. Apréciase, ademais, unha prosa limpa, clara, precisa, sinxela, á vez que poética. Abundan as expresións populares, evita sempre a linguaxe vulgar ou groseira, proliferan as acoutacións á maneira vallinclaniana. Recursos frecuentes como o extrañamento, non no sentido brechtiano, senón máis próximo aos formalistas rusos, como o concepto de ostranemie de Vítor Shklovsky. E, ademais do uso da ironía e o empleo como artificio, completan o anterior. Este mangado de pezas de Luisa Villalta, polo emprego de certos aspectos teatrais, ben podeciría emparentarse no movimento simbolista. A linguaxe poética e musical, xunto cunha atmósfera misteriosa e desacougante, evocadora de impresións, susceptividade
e máis o quietismo emparellan e acentúan a aparición de certos recursos e temas eminentemente simbolistas. A omnipresencia da morte, o estatismo, o amor, a soidade, a identidade, a dualidade, o paso do tempo, non fan cousa que confirmalo. O teatro de Luisa Villalta, pois, dunha gran calidade artística e dun especial interese escénico e sociocultural, debería editarse e representarse nos nosos escenarios con certa premura. Beizón. Moitas grazas ao académico Eulogio Ruibal e grazas tamén ás intervencións das dúas académicas que o precederon neste acto homenaxe a Luisa Villalta que chega tamén ao seu cabo. Con todo, eu quería decir unhas palabras como presidente da corporación. O Día das Letras Galegas, tal como concebiu a Academia en 1963 por iniciativa dos académicos Ferro Couselo, Gómez Román e Fernández del Riego, é unha xornada de festa, unha xornada de celebración e ao mesmo tempo unha xornada reivindicativa. Celebramos a nosa lingua, o patrimonio colectivo do noso idioma, a gran catedral dos galegos e galegas, tal como no seu día definiu Castelao. E reivindicamos o seu uso, a súa práctica social, suliñando aqueles factores ou cuestións que nos preocupan na súa garantía de futuro. É unha honra grande que nos acompañe nesta xornada o presidente da Xunta de Galicia e representantes das forzas políticas parlamentarias, ademais de institucións e axentes sociais. Festa da lingua e reivindicación da lingua. Son miles de institucións e particulares os que, de diferentes maneiras, celebran hoxe esta xornada dentro e fora de Galicia, convertendo o 17 de maio na Festa Nacional da Lingua, referencia obrigada da nosa identidade xunto co Día da Patria o 25 de xullo. Entre outras cousas que aquí se comentaron arredor da figura de Luisa Villalta, que hoxe homenaxeamos, eu quixera subliñar o compromiso social da nosa autora, o seu compromiso con Galicia, a súa militancia inequívoca a prol das causas xustas, o seu compromiso coas novas xeracións, ás que dedicou unha parte moi importante da súa actividade social e profesional, o seu compromiso ca lingua nosa, que Ramón Cabanillas definía como un escudo e Rosalía de Castro como unha bandeira de dignidade colectiva. E certamente demos pasos gigantescos a prol desa dignidade e dese uso. Os que xa imos tendo unha idade, podemos comparar a situación do idioma galego cando éramos rapaces, sobre todo nas cidades que onde se construen os valores sociais dominantes. Podemos comparalo ca situación actual. Demos pasos gigantescos como resultado dunha realidade social aberta e democrática, sen duda máis xusta. No ano 1983, hai 41 anos, as forzas políticas representadas no Parlamento de Galicia aprobaron por unanimidade a Lei de Normalización Lingüística. No ano 2004, aprobouse tamén por unanimidade un plan de normalización que pretendía avanzar no uso e na dignificación do idioma nas grandes institucións que configuran o corpo social, a familia, as administracións, o sistema educativo, a comunicación e a cultura. E deronse pasos importantes, mas 41 anos despois da primeira
e 20 anos despois da segunda, podemos e debemos facer balance. Moitas cousas se lograron, repito, mas a situación preocupa, entre outras razóns, porque os tempos mudaron moito. E sería un erro grave, casi suicida, mirar para outro lado. O mundo vive unha revolución tecnolóxica obxectiva, a globalización, que afecta moi especialmente á comunicación e a todos os procesos de socialización. Falamos dunha revolución total que exixe novas olladas sobre a realidade e, por tanto, novas políticas. A lingua non fica a marxe disto. A transformación do rural, a mobilidade social, os cambios xeracionais, novos hábitos de consumo, preocúpannos sobre todo as xeracións máis novas que en moitos casos son as máis vulnerables. Temos problemas na transmisión familiar, problemas de socialización, non de prestixio, pero sí de uso. E sería moi triste que nos deixásemos levar cara a unha situación litúrxica onde o galego se usa e recoñece nas grandes cerimonias, mentres que na práctica fica expulsado da prosa de cada día. Non é este o lugar para repetir un discurso que a Academia ven formulando dende hai moito tempo a través de estudos que comparten departamentos universitarios e institucións irmás como o Consello da Cultura Galega. Perdemos falantes, en gran medida por razóns demográficas de idade, mas non acabamos de construir un proxecto para as novas xeracións, male o prestixio acadado e a enorme creatividade dun país que acada de cote premios e recoñecementos no mundo enteiro, na música, na literatura, no cinema, nas artes escénicas, nas redes sociais e mesmo na investigación e na ciencia. E esta é unha potencia obxectiva. Estes días volvemos falar dun gran pacto a prol da lingua galega, algo do que fala a Academia dende hai anos. 41 anos despois da Lei de Normalización Lingüística e 20 anos despois do Plan de Normalización, que só parcialmente chegou a executarse, debemos afrontar críticamente e tamén dende a autocrítica a realidade do idioma pensando no seu futuro, na súa proxección mesmo alén das nosas fronteiras, na súa utilidade, no seu uso, con especial atención ás novas xeracións que son ese futuro. A Academia non deseña a política lingüística, non ten esas encomendas, pero é unha institución independente e crítica que, dende o estudo, con datos contrastados enriba da mesa, asume as súas responsabilidades históricas que veñen da tradición dos nosos fundadores dende o ano 1906. Ou avanzamos ou retrocedemos. Non hai posicións intermedias. E para avanzar con toda a sociedade detrás, e digo toda a sociedade, necesitamos sentarnos a falar e a deseñar un novo horizonte, un novo tempo que corrisa erros e abra esperanzas, onde se cadra todos teñamos que ceder algo para avanzar moito, sen medos, sen vendas nos ollos, escoitando todas as voces que teñan algo que dicir sen excluir a ninguén. Coas nosas forzas, e remato, coas nosa vontade, ofrecémonos dende a Academia para traballar nesa dirección, nun proceso que, repito, non atinxe exclusivamente as forzas políticas, por máis que a elas corresponde a iniciativa, senón ao conxunto de todos os axentes sociais, empresariais, sindicais, culturais, económicos, deportivos, relixiosos, de lecer e de entretemento, medios de comunicación, axentes da cultura. Tal era o compromiso de Luisa Villalta, a quen hoxe celebramos exemplo dunha xeración da cabalo de 2 séculos que alza con entusiasmo o facho dos avós e non renuncia ao futuro. Tal é, repito, o seu exemplo. Moitas grazas.
Non, agora. Queda o ofrecemento en riba da mesa, señor presidente, señor conselleiro, e non queremos rematar sen os agradecementos obrigados. Non quero despedir este acto sen agradecer a presenza do presidente da Xunta de Galicia, un ano máis, Alfonso Rueda Valenzuela, que nos acompaña nesta sesión plenaria extraordinaria. Agradecemos tamén a presenza do presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices, que tamén está sempre connosco, do delegado do Goberno Pedro Blanco Lobeiras e da subdelegada na Coruña María Rivas López, do conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, Xosé López Campos, que certamente, como decía o presidente, se estrea, por menos deste acto, do secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, e do director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, da valedora do Pobo, Dolores Fernández Galiño, de Gonzalo Castro Prado, que representa a alcaldesa da cidade da Coruña, dos representantes dos grupos parlamentarios, Alberto Pazos, do Partido Popular de Galicia, Xosé Ramón Gómez Besteiro, dos Socialistas de Galicia, Armando Gea Bouzo, da Democracia Ourensá, Mercedes Queixas, porque representa o Bloque Nacionalista Galego e tamén o Bloque Nacionalista Galego no Concello da Coruña, e Miguel Lorenzo Torres do Partido Popular no Concello da Coruña. Do alcalde de Sada, Benito Portela, que con tanto cariño nos recibiu cando iniciamos ali a Primavera das Letras, e dos amigos e amigas de Sada que hoxe nos acompañan, do reitor da Universidade de Santiago, Antonio López Díaz, e da vicerreitora da Universidade de Vigo, Susana Reboreda, dos representantes da Real Academia de Farmacia, Manuel Puga, da Real Academia Galega de Belas Artes, Celestino García Braña, e da Academia Xacobea, Xesús Palmou, do presidente da Fundación Otero Pedrallo, Eduardo López Pereira, da Fundación Manuel María, Alberto Ansede, do Museo do Pobo Galego, Concha Losada, da Fundación Rodríguez Iglesias, Francisco Rodríguez Iglesias, do director da Fundación Penzol, Xosé Soutullo, todos eles o noso agradecemento. E deixo para o final a familia de Luisa Villalta que personalizo, na súa nai María e na súa irmá Susana. Tamén nos seus sobriños e na pequeniña Carlota de 3 meses, que é a sobriña neta de Luisa, que non sei se anda por aquí a pobreña, pero dende logo estaba, noutro acto estaba. Agasallo da Academia é este concerto para un home só, o que fixo referencia o noso compañeiro Eulosio Rival, e que onte, ademais, tivemos a oportunidade de escoitar en forma de ópera no concerto do Consello da Cultura Galega. Este concerto para un home só de Luisa Villalta, publicado por primeira vez en 1989 nos cadernos da Escola Dramática Galega, que foi a primeira publicación así dun xeito autónomo da autora. En fin, que agradecemos a todos o cariño, o apoio e, sobre todo, a lembranza dunha das nosas autoras da que nos sentimos máis orgullosos. Moitas gracias e levántase a sesión plenaria. Espera, non acabei. Claro, oficialmente. Pero agora poñémonos de pé para interpretar o himno galego que nos acompaña outra vez Kiyoko Ohashi e Estíbaliz Espinosa. Como ven, as miñas compañeras de dirección, de executiva, sempre están preocupadas porque as cousas me saian ben. Luisa Villalta é a muller polímata, a veciña e compañeira extraordinaria que nos concretou dende esta cidade, que nos concertou e desconcertou, tanto musical como poética, como dramática, lúdica e políticamente. Dende os
cantos e himnos íntimos que levamos como pobo dende as ondas que nos cercan alá por Vigo ata o compromiso coa sombra e o asombro rosalianos. Creo que unha muller, unha amiga, unha altísima escritora como Luisa Villalta, que fixo falar nun conto de Silencio ensaiamos a unha árbore en unha noite da fin do verán, e que tocou, como a compañeira Quilloko, unha árbore con forma de infinito e coas crinas dun cabalo, cantaría e canta canda nós, hoxe e ben alto, o noso himno, que é o único do mundo que comeza cunha pregunta e que fai falar as árbores. Oxalá máis, Luisa, feliz día das letras, as ciencias, a cultura galegas. Que din os rumorosos na costa verdescente, o raio transparente do plácido luar. Que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado, monótono fungar do teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso clan. Non desesquecemento da inxuria o rudo encono, espertado teu sono, fogar de Breogán. Os voces generosos a nosa voz entenden, e como a robo
Gracias.